dous tempos ben diferenciados, non? Creo que no primeiro, a pesar de encaixar o 0-1 nunha acción a balón parado do Móstoles, creo que fomos superiores, que estuvemos moi ben con balón, dándolle moito ritmo, con moita chegada, fomos capaces de igualalo tamén a balón parado, e no segundo tempo creo que nos tocou sufrir, non? Que, bueno, eles deron un paso adiante, nos custou máis ter o control do partido co balón, nos fixeron danos algunha xogada por fora, pero bueno, nos mantuvemos vivos e aproveitamos unha moi boa contra final para sumar os 3 primeiros puntos que creo que, bueno, nos facían moita falta, creo que xa os merecíamos antes, non? Pero non antes en este partido, pero si antes no tempo. Sí, a ver, eu creo que era importante, eu sobre todo me alegro polos futbolistas, non? Porque sei como traballan entre semana, sei como viven, sei como viviron este prepartido, as ganas que tiñan de gañalo, claro, pois, de non gañalo outro empate máis, pois, eu creo que non facía xusticia a todo o que estamos facendo na Liga, non hoxe en concreto, pero creo que xa merecíamos ganar. Eu sei que para eles, que son os que, bueno, traballan e o sufren tamén entre semana, pois é moi importante, entón me alegro moitísimo por toda a plantilla. Bueno, sobre todo creo que no primeiro tempo fixemos moi bo fútbol, que lle demos moitísimo ritmo ao balón, fomos capaces de superar a presión deles cando viñan arriba, bueno, circulamos con moita precisión, no segundo xa nos costou máis, pero bueno, todos estamos vendo que dentro dun partido, en esta categoría, hai varios partidos, non? Hai momentos que che toca ser dominador, hai momentos que che toca sufrir, bueno, se trata de competir sempre, de estar nos partidos, e hoxe o estuvemos e aproveitamos ao final. Sí, moi parecido ao que puden ver, non? É certo que no segundo tempo sí que cambiaron algo a súa estrutura, sobre todo a súa estrutura defensiva para presionarnos máis alto e impedir que salíramos ca comodidade coa que estábamos no primeiro tempo. Ver un equipo con peligro por fora, como se pudo ver, non? Sobre todo na banda dereita do ataque deles, pois foron moi profundos. Bueno, un equipo moi competitivo desta categoría, como creo que somos nós e como creo que vai a ser así a maioría dos partidos. Sí, bueno, houve algún cambio no once inicial, non? Queríamos ter a Cava no equipo porque nos podía dar un terceiro central para cando nos quedábamos con tres e adiantar a Aarón e deixar a Yelko por fora no outro lado, non? Entonces Cava, bueno, un lateral que nos pode facer ese terceiro central e que nos iba a dar mellor salida de balón, creo que foi así. Bueno, depois entrou Yelko, non? En relación ao partido de Santiago, porque creo que estuvo ben e que está a moi bon nivel adestrando, nos deu profundidade, intentou todo o partido, bueno, pero o importante é que os que entraron aportaron moitísimo, non? Bueno, estamos vendo prácticamente en todos os partidos que o noso banquillo cando entra aporta, non? Eso creo que é fundamental, porque eso quere decir que todo o plantel ten bo nivel, que todo o plantel está implicado, un día lles toca máis tempo, outro día menos, pero se pudo ver, non? En todos os cambios que fixemos hoxe, todos deron un moi bon nivel. Sí, a ver, nos dan, creo que sobre todo aos futbolistas, confianza, non? Eu, ainda sabendo que, bueno, que eran demasiados empates e que había que gañar, bueno, pues non estaba excesivamente preocupado porque vexo o traballo e vexo como competimos nos partidos, non? Pero sei como é a cabeza do futbolista e sei que necesita, pois, todo ese traballo velo reflexado de 3 en 3, non? Ganar partidos, porque senón, bueno, pois é sempre como estar un pouco máis ao límite, poden entrar prisas que nunca son boas compañeiras, non? Pero, repito, eu teño plena confianza en este grupo, a tiña cando nos costou ganar, e hoxe demostrou que é un grupo que compite ben, que compiten todos. Bueno, hai que disfrutar desta victoria un par de días e a partir de aí pensar en Leganés.